Recollendo as queixas de numerosos veciños, o Bloque Nacionalista Galego levará ao vindeiro pleno unha moción a través da cal lle solicita ao goberno municipal a apertura do apeadoiro de autobuses, que segundo eles leva varios meses pechado, causando graves prexuizos para os usuarios deste servizo. Dentro do Bloque Nacionalista Galego de Ribeira queremos denunciar hoxe como, dende hai máis de 6 meses, este apeadoiro de autobuses que temos ás nosas costas pois está clausurado sen ningún tipo de motivo, facendo que os usuarios e usuarias do transporte público pois non teñan unhas instalacións axeitadas onde resgardarse das inclemencias meteorolóxicas ou poder facer uso dos baños. Dende a formación nacionalista entenden que o transporte público non debe ser un servizo de segunda e debe ofrecerse en condicións dignas e con mínimo de calidade. Así criticaron ao goberno local por demostrar que o transporte público non entra nas súas prioridades. Queremos recriminar, ademais, como o Partido Popular de Ribeira pois mantén esta estrutura pechada, unha infraestructura que custou no seu día máis de 300.000 euros entre as tellas e máis o propio apeadoiro, e, por tanto, vemos que o transporte público non está dentro das súas prioridades políticas, facendo que Ribeira pois teña uns servizos públicos deficientes e, por tanto, tamén malgastando os recursos públicos que se investiron no seu día. Compre informar, ademais, que o Concello de Ribeira gasta anualmente 70.000 euros que lle dá á Xunta de Galiza para que haxa bonificacións de transporte público aos usuarios e usuarias do noso municipio e, por tanto, pois vemos unha contradición evidente, non? Estamos gastando cartos para que haxa bonificacións, pero mantemos ao mesmo tempo as infraestruturas pechadas sen ningún tipo de uso por parte dos usuarios e usuarias.